Un grupo dunhas 60 baleas a 10 millas de Fisterra. Avistamentos como este, un dos máis recentes, véñense repetindo en distintos puntos da costa galega ao longo do verán. Nas Cíes, en Sálvora ou nas Illas Isargas avistáronse exemplares de rorcual común, a especie máis abundante nas nosas augas. As baleas pasaron sempre por aquí, non? A proba é que ata o ano 85 houve caza de balea aquí na nosa costa, pero si estamos vendo cada vez exemplares máis preto e cada vez máis notificación de exemplares. É certo que todo o mundo ten agora un teléfono móvil co que gravar, sabe que se dá difusión a ese avistamento vai ter repercusión e demais, non? Antes os pescadores as veían e non lle daban maior importancia ou así. De todas formas, si sabemos que hai máis, os están observando máis, porque ademais a nivel global as estimas poboacionais de rorcual común, que é a especie que se está vendo estes días aquí na costa galega, vai en aumento. A Galicia é unha zona de alimentación para esta especie, sempre o foi, a antiga caza baleeira, evidentemente é un claro exemplo delo. O que ocorre que neste período estamos vendo que se pode estar o mellor recuperando certas poboacións, como o mellor a balea azul. O final do verán coincide cunha maior abundancia de plancto, o que explica que aparezan máis baleas nesta época do ano. Este período a finais do verán digamos que estamos ante un pico de afloramento. No período no cal a productividade das augas é maior, polo tanto vamos a topar moito plancton, que é o principal alimento neste caso das baleas que veñen a alimentarse neste período nas nosas augas. Desprázanse desde grandes distancias. O Centro de Investigación Mariña BDRI, con sede no Grove, detectou en augas galegas exemplares procedentes do Mediterráneo. Son grandes, digamos, animais que se desprazan grandes distancias durante a súa vida. Sabemos que durante 6 meses ao ano, especies como a balea común, ya que, imagino, estamos falando principalmente, é máis presente nas nosas augas en número, van a desprazarse grandes distancias. Sabemos que hai exemplares polo noso traballo de identificación que incluso chegan do sur, digamos, incluso do Mediterráneo, pero tamén vimos que exemplares chegaban das Azores. No caso do golfiño común, a Coordinadora para o Estudo dos Mamíferos Mariños observa un cambio importante de tendencia. Esta especie, habitual de augas exteriores, estáse adentrando cada vez máis nas rías para alimentarse. E tamén nos teñen comentado investigadores en Francia que fan o mesmo traballo que nós, que pasa o mesmo, o sea, que os pescadores lle comentan que hai como pouco peixe fora, que o peixe está moi pegado á costa, e tamén os golfiños comuns ali en Francia están moi pegados á costa. Entón pensamos que é un pouco o mesmo. Estamos vendo un cambio na distribución das súas presas, e eles evidentemente teñen que desplazarse buscando o seu alimento. Desde este ano, Galicia forma parte do mapa mundial de áreas importantes para os mamíferos mariños, que promove a Unión Internacional para a Conservación da Natureza. Presentamos a Galiza, Costa Rías Galegas e augas externas para que se convertese nun International Marine Mammal Area, que é unha área internacional sobre mamíferos mariños, que hai un mapa mundial onde mostra as áreas máis importantes. Agora aceptouse, Galicia está nelo. Por lo tanto, é importante que o resto do mundo sepa a riqueza que hai aquí, tamén para conservala. Os últimos avistamentos deste verán son só unha pequena mostra da importante poboación de mamíferos mariños que ten como hábitat ou como zona de paso as augas galegas.